Moi boas, estou en Outes, concretamente na praia de Broña, para participar un ano máis, e con este xa son 5 edicións nas que participo no Cross de Broña. Estarei na distancia de 10 km, tamén hai de 5, pero habendo 10, por que facer 5? Os obxectivos, pois, como os últimos 4 anos conseguí un podium, pois habrá que seguir intentando chegar a él. Creo que este ano somos poucos debido á gran cantidade de carreiras que hai este fin de semana. De feito, eu hasta o último momento non sabía cal iba a facer, pero como vai facer bo tempo, pois escollín a opción que tiña praia. Nada, queda máis dunha hora para a saída. Vamos dar un paseo mentras, e cando chegue o momento a cambiarnos e aquecer un pouco. El dispositivo armado. ¡Avante! ¡Vamos todos, chicos! Vamos, Miguel. Evo primeiro. Vamos, Miguel. Dorsal 214, entrando en meta. Pois xa acabamos a primeira volta. Está me costando moitísimo, dolor no tobillo, e non acabo de arrancar. Posición, creo que vou quinto. A ver se consigo manter a posición, porque por diante non vexo a nadie, así que hai que aguantar aquí. veces.
entrando en meta. Bueno tempo para Miguel tamén. Aí estamos. Do Club Deportivo Brión. Miguel sempre que vai, dá o callo. Pois ata aquí o que foi o Cross de Broña, con victoria para Rubén Insua en 36 minutos e 9 segundos e Marinela Mayo en 48 minutos e 54 segundos. En canto ao meu resultado, acabei quinto e primeiro da categoría con un tempo de 40 minutos e 2 segundos, a un ritmo de 4 minutos 8 segundos o quilómetro. O obxectivo cumprido e xa van 5 podios de 5 nesta carreira. Noraboa, Miguel. E moitas gracias por vir. Tía. Pero irás na general, non todo. Por aquí teño o trofeo. As sensacións non acabaron de ser moi boas por esas molestias que levaba na zona do nocello e o tibial, como se me estivese sobrecargando e non ia correndo nada ben. Quería apretar máis, pero non daba, e a segunda volta fíxoseme longa e tardei 33 segundos máis que na primeira volta. O percorrido mudou respecto ao ano anterior, sendo este ano a 2 voltas, saído ao carón da praia de Broña e a percorrer parte do seu paseo, polo quilómetro 1,7 longa subida duns 600 metros por monte, que continúa con unha zona rápida por pista e longo por monte. Nova pista para correr e subida curta duns 200 metros, leve baixada cara á praia e atravesamos o aparcadoiro da praia. Tramo de asfalto e xiramos cara ao Museo do Ciprián para percorrer outra parte do paseo pegados á ría e rematar a primeira volta ou chegar á meta. A distancia polo reloxo foi de 9,7 km. O prezo por participar foi gratis e os puntos positivos, pois boa información da carreira, 2 distancias a escoller entre 5 km ou 10 km, tamén había andaina que era solidaria, localización e entorno moi chulo, boa zona para aparcar, voluntarios nos puntos conflitivos, avituallamento intermedio con auga, avituallamento final completo, servizo de duchas a 3 km, lonxe, pero tendo a praia ao carón, sen problema. E durante toda a mañá realizábase paralelamente un obradoiro de condición física e competencia motriz. Os puntos a mellorar, pois o lugar da saída era moi estreito, gustoume máis como estaba o ano pasado, ca saída dende a praia, daba un toque máis orixinal e único á carreira. E logo, aínda que é gratis e non se lle pode pedir nada, sí que foi raro que, a diferenza dos anos anteriores nos que participei, este ano non deron nin camiseta, nin premio nas categorías ao segundo e ao terceiro, e sentinme solitario no podio. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.